Chegamos no Illa de Ons ao porto de Capetón. Vagamos toda a noite Malvado e máis eu, sen parar de beber, sen parar de berrar, cuns borrachos que vivían no bar. Levanta xa o risón, que ven por aí o patrón, co seu andar miudiña. Eu quero voltar, eu quero voltar, eu quero voltar a miña terra galega. Eu quero voltar. Xuntámonos cos Aquí comeza Bailando con Reis e Raíñas, un espazo no que imos viaxar pola historia do antigo reino de Galicia desde as súas raíces ata a súa desaparición. 13 séculos de viaxe con diferentes paradas ao longo dos 15 capítulos cos que xuntos nos imos mergullar nese momento no que, ás veces, atopamos un burato. Hay un burato en mí, donde te puedes agochar para fugir do mundo gris. Cando non podas alentar, hai un burato xusto aquí. No capítulo de hoxe imos falar da orixe do reino de Galicia, co reino suevo da Galaequia. No ano 406 prodúcense as coñecidas como invasións bárbaras. Decenas de miles de persoas cruzaron os límites fronteirizos do Imperio Romano avanzando cara ao sur de Europa. Son tribos procedentes de Centroeuropa, asentadas durante moito tempo ao longo da fronteira co Imperio e buscan novos asentamentos ante as dificultades que tiñan nos seus territorios. No 409 cruzaron os Pirineos e entran en Hispania os suevos, os vándalos e os alanos. A poboación de Hispania nese momento é de 5 millóns de persoas. A pesar de ser unha minoría, estas tribos bárbaras intégranse con facilidade na Península Ibérica. Os suevos dirixíronse á provincia romana de Galaequia e no 411 crean un reino independente que vai perdurar ata o ano 585. Nese momento, Galicia ocupaba todo o noroeste da península e os suevos que viñan de Centroeuropa lograron facer da Galaequia un reino, o primeiro reino medieval de Occidente, e fixérono fronte a moitísimas adversidades. Estamos convencidos de que sen a monarquía sueva non se pode entender o reino antigo de Galicia. Para falar dos suevos, pois temos con nos en Bailando con Reis e Raíñas a Jorge López Quiroga. El é ourensán, historiador e arqueólogo na Universidade Autónoma de Madrid e ademais pois foi comisario da exposición In Tempore Suevorum, unha maravillosa exposición que tivemos hai uns anos, non? En Ourense sobre o reino suevo. Que tal, Jorge? Benvido a Bailando con Reis e Raíñas. Pois moitas grazas, boa tarde, é un placer estar con vos para falar deste tema, ademais, do reino suevo. Bueno, un tema que manexas perfectamente, non? Por que dirías que o reino suevo é tan descoñecido? Cal é a causa, pois un pouco desa manipulación que nos fixo chamar a esta época durante moitos anos os anos escuros? Sí, pois mira, o reino suevo como
outras formacións políticas dese período, penso no reino godo, chamado normalmente reino visigodo, pero tamén o reino franco ou o reino dos lombardos. Neste período que hoxe conocemos como Antigüedade Tardía, entre o século V e o século VII, inicios do octavo no caso da Península Ibérica, porque o 711 co gallo da invasión árabe é un pouco un punto de unha cesura. Cronolóxicamente, do punto de vista coyuntural, tomase sempre esta data como un fito que marca un antes e un despois. Entón, este período, até fai uns 25 anos, era un período moi pouco traballado. As fontes, tanto históricas, do punto de vista dos textos, non son tan abundantes como en períodos posteriores, e do punto de vista da arqueoloxía, prestábase máis atención a períodos como o período romano ou o período clásico medieval, a Alta Idade Media, sobre todo a Plena Idade Media, por la abundancia de fontes e porque a investigación afondou máis neses períodos. Entón, esa Dark Age, ese período oscuro, non? Esa época das trevas, non? Como dicen os colegas portugueses, non? O Portugal no período das trevas, non? No período en que non se coñecía moito, é fruto destas dúas cuestións. Dunha parte, da escasez de fontes textuais, que teñen sempre unha mesma orixe, ou ben os autores, a aristocracia romana, os autores, as élites romanas, por unha banda, e logo co gallo do cristianismo, cando chega o cristianismo, son textos de corte eclesiástico, son textos de naturaleza eclesiástica, por lo tanto, é un tipo de fontes que hai que manexar con cuidado, tendo en conta o interés na elaboración destas fontes, e do punto de vista da cultura material, fai 25 anos a investigación era moi diferente. Nestes últimos 25 anos podes dicir que houve un boom na investigación da arqueoloxía deste período en todas as partes de Europa, en Galicia tamén, tanto na Universidade de Santiago de Compostela, na Universidade de Vigo, Campus de Ourense, dicir, moitos colegas e moitos compañeiros que han traballado sobre este período tamén desde o punto de vista das fontes materiales. Entón, este período oscuro deriva deste feito. Da escasez de fontes e da escasez de coñecemento, e porque é un período considerado como un período que estaba no medio, non? Sabes que a Idade Media é un concepto do Renacimento, nese momento, nese intre, o que estaba despois da Antiguidade e antes que a Idade Moderna, o Renacimento, chamouselle pragmáticamente o que estaba en medio, a Idade Media, e dai deriva o nome da Idade Media, que é exclusivamente europea, non existe ninguna outra parte do planeta, o término Idade Media, e dentro desa Idade Media, este período que era xusto despois da caída do Imperio Romano e antes do inicio do despegue na plena Idade Media de diversos puntos de vista económico, político, etc., co feudalismo, era un período oscuro, un período de decadencia, considera un período de decadencia, un período casi sen importancia, e esa é un pouco a razón, o motivo de coñecelo como período oscuro, no? O período das trevas. Probablemente, casi con toda seguridade, hubo unha intencionalidade en alguna maneira agochar a existencia, sobre todo no século V, sobre todo no momento inicial do reino até a mediados do século V, como o reino suevo era unha formación política das que nese momento estaban definidos reinos chamados bárbaros, as formacións políticas que estaban constituindo, que tiñan nese momento unha relevancia única prácticamente no contexto europeo, porque é o primeiro reino, a primeira formación deste tipo que se crea en toda Europa é na Galaequia da primeira mitad do século V. Temos que esperar casi prácticamente un século para que se constitúa o reino godo. O reino godo de Aquitania son 4 anos despois, é dicir, o que houve é por a parte de algúns historiadores de algunha historiografía en minimizar a existencia, probablemente tamén polos acontecementos posteriores, pola puxanza do reino godo, que acabou sendo hexemónico na península, pois agochouse un pouco a relevancia do que estaba pasando nese momento no noroeste da Península Ibérica, non? O primeiro reino que se constituía, non? Entón, nese senso hai unha intencionalidade sempre colles calquer manual, aínda hoxe, nos manuales de historia de España ou un pouco de historia en xeral, o reino suevo
non sei, non che diría 4 liñas, pois mira, Máis ou un pouco menos. exagerado, pero a páxina Por aí, sí. máis ou menos, non? O sea, que tamén está relacionado co da primeira pregunta, a ausencia de fontes, pero hoxe en día o panorama mudou completamente. Mudaron os ollos dos historiadores, dos que traballamos sobre este período, pero tamén do punto de vista da cultura material, do rexistro arqueolóxico, mudou tamén completamente a nosa perspectiva. Quen habitaba a Galicia antes da chegada dos suevos? É dicir, e como foi a relación deses habitantes cos suevos? Houbo guerras polo medio? Como foi un pouco a situación co novo territorio? Pois a situación, si tomamos como referente a crónica de Idacio, que digamos que ademais é unha persoa contemporánea os feitos, porque narrou os feitos que estaba vivindo, Idacio é un membro desa aristocracia. Idacio é un galaico romano, é un habitante da Galaequia, que además nace na Lémica Quivitate, non Xinzo de Limia exactamente, no Ceno da Pena, que está tanto de Xinzo de Limia, pero vamos, un límico, polo tanto, un habitante da Galaequia que formaba parte da aristocracia galaico-romana. E esta aristocracia galaico-romana, que era a aristocracia que existía en época romana, non tuvo unha relación moi fluida cos suevos, sobre todo o inicio. Non houve un cambio radical, pero sí que houve unha relación de conflicto, porque estamos a falar dunha minoría poboacional que chega pola forza, inda que hai un vacío de poder nas cidades, pensemos en Lugo ou pensemos como Brácara, o Brácara Augusta ou en Chaves, estaba o poder romano. De feito, Idacio fala, no caso de Lugo, do rector da cidade, o defensor Quivitatis, a figura que era un pouco. Entón, a relación non foi doada e non foi unha relación fácil. Claro que hubo afrontamentos, probablemente, e Idacio probablemente non reflexe todos estes afrontamentos, pero sí que lese na súa crónica un rechazo dende o inicio da crónica os suevos, porque os suevos como vándalos e alanos, pero todos os suevos que son os que ficaron máis tempo, para ele significaban a destrucción do mundo que el coñecía, da estabilidade do mundo que el coñecía, desa élite, desa aristocracia galaico-romana, de alguna forma era o fin, ¿no?, dese dominio, dese mundo que el coñecía. Por lo tanto, sí que é unha relación conflictiva, inda que logo, posteriormente, como se decía, co gallo sobre todo a chegada de Martín de Dumio, xa se nos ponemos na metade do século VI, xa é de outra forma a través da Igrexa Católica. Estás falando da figura importante, non, de Idacio de Chaves, o bispo de Flavia en Chaves, historiador, que está considerado pois o cronista, non, do reino suevo, e bueno, chegaba a dicir cousas nunha época terrible de fame entre 409 e 410, que falaba de que as nais mataban os seus fillos de fame para logo cocelos elas mesmas e comelos. Non sei canto de fiable eran as crónicas por lo que estabas a dicir agora de Idacio, que parece que os suevos non nos tiña pois moi do seu agrado, non? No, de seu agrado non eran, de feito apresaron na súa igrexa, como na crónica el mismo dice, apresaron na igrexa de Chaves, porque Idacio era un dos máximos opositores ao poder suevo. De feito, non vamos a falar delo, pero de Prisciliano, incluso, claro, eran persoaxes que tiñan unha relevancia moi grande, non só do punto de vista religioso, aquí estamos a falar dunha relevancia do punto de vista político, do papel político de Idacio. E isto que me contas, como cando fala que entra en Braga, que saquean os templos e violan as virxes e todas estas cousas, son textos literais que atopamos noutros textos antigos. É dicir, son este tipo de frases que se toman doutros autores, incluso da Biblia, para describir acontecementos apocalípticos ou acontecementos terroríficos como el vivía nese momento. Tens que pensar que Idacio era un membro da élite, pero da élite da máxima élite. E encima era vescovo, é dicir, era un membro da élite da Igrexa. Chegaban uns individuos que para ele estaban nas antípodas de todo o que el coñecía e do mundo que el coñecía, do mundo que el quería, ¿no? Desa tranquilidade, estabilidade do mundo romano, ¿no? O mundo no que el vivía. Entón, calquera acontecemento era vivido como unha catástrofe.
Hermerico é o primeiro rei suevo, monta a súa capital do reino en Braga entre o ano 406 e 438, polo que estabas a explicar antes. Está claro que sucede isto porque Roma consente este reino, ¿no? Porque había unha ausencia de poder. Despois Rechila foi o segundo rei suevo entre 438 e 448. Había xa dobre capitalidade, é dicir, Braga e Mérida. Bueno, parece que foron gañando terreo ao sur, non? Os suevos, ao leste da Península Ibérica. Todo este territorio formaba entón parte de Galaequia ou non? A ver, a provincia romana de Galaequia ten unos límites ben coñecidos, é unha provincia romana, e logo aí Idacio confunde un pouco os términos de Galaequia que ele emplea, vouche explicar. Porque el, cando fala do emperador Teodosio, o emperador do século IV, dice que é da Galaequia, pero que naceu en Coca, que está en Segovia. O que está facendo Idacio é que está utilizando o término desa provincia no intre en que a Galaequia, na división provincial romana, estendíase a todo o norte do Douro. Pero logo a Galaequia, de que prácticamente sempre fala Idacio, de que falamos prácticamente sempre a Galaequia dos dous conventos, bueno, dos tres conventos, mellor dito. Conventos luquense, que prácticamente é a Galicia actual até o Miño, prolongase un pouco, o convento asturiquense, con capital en Astúrica Augusta, en Astorga, que a parte de Asturias, norte da provincia de León, e todo o norte de Portugal até o Douro, que é o convento bracarense con capital en Braga. Esta é a Galaequia. A Galaequia histórica é prácticamente a Galaequia que vai se manter durante moito tempo, e a Galaequia que se identifica co Reino Suevo. Cando falamos do Reino Suevo, debemos sempre pensar neste ámbito territorial. Mérida, probablemente como outros lugares, incluso o sur do Douro, tuveron garnicións suevas nese intre que te falaban con Hermerico e con Requila e con Requiario, porque chegou prácticamente até ali, o límite do reino. Pero sempre a base territorial, o núcleo do poder suevo, sempre se circunscribiu prácticamente, incluso cando había as dous faccións no século VI en torno a Lugo e a Braga, en torno a Braga e ao Porto. Este é un pouco a base territorial. O que pasa é que ese vacío de poder facía que controlara, en Lugo hubo tamén, cando hubo unha división no reino, unha das moitas loitas internas, había unha facción que controlaba toda a zona de Lugo e o seu territorio e a zona de Braga. Este é un pouco os dous núcleos do reino. Pero a Galaequia temos que entendela como a Galaequia destos tres conventos, como o noroeste da Península Ibérica, nun sentido amplo. Con esa capital en Braga, de feito, do ponto de vista eclesiástico, Braga era Augusta, antes de Santiago, é a iglesia metropolitana de toda a Galaequia. Pero sí que tiñan un control territorial, prácticamente unha gran parte de Lusitania e o sur do Douro, como ben decías. Requiario, pois, estabas a falar Abel, foi o primeiro monarca en converterse ao catolicismo, en acuñar ademais moeda co seu nome. Mantivo esa dobre capitalidade, ¿no?, entre Mérida e Braga, estivo entre o ano 448 e 456. Podemos dicir que Requiario é o primeiro rei suevo galego, digo porque xa era nacido aquí, non? Sí, no senso de entendendo galego como a Galaequia. Porque a mellor non o sabemos, a mellor Requiario naceu en Braga ou naceu en Oporto, ou non o sabemos, non teño ni idea onde naceu, pero como naceu nese territorio, o que sí podemos decir é que era que había nacido na Galaequia, por lo tanto que é unha persoa que nese senso formaba parte xa en certo punto de vista dese territorio, no sentido da Galaequia, porque xa che digo que non podemos ubicar exactamente o lugar onde naceu, porque imagínate, naceu en Braga ou en Oporto, pois os portugueses dirían, pero non é portugués. Claro. É dicir, eso era a nosa perspectiva de hoxe. Naquel momento, como sabemos, pois nin era nin a Galicia actual, nin o Portugal actual. Entón, nese momento, estamos a falar da Galaequia, e nese sentido, sí, unha persona que naceu nese territorio, polo tanto, si un rei galaico-romano, podíamos decir nese sentido, non? Suevo, galaico-romano suevo.
En canto ao término Estado, non podemos falar de Estado. Pero non podemos falar de Estado porque, se falamos de Estado, cando eu falo de Estado, entendo o Estado-nación. O sea, é un concepto que non existía nese momento. E falar xa de reino, e reino independente ten unha forza, no contexto no contexto político do momento, ten xa unha forza porque son as formacións políticas, o sea, o reino sueu, isto é importante, configura por primeira vez en todo o occidente post-romano a forma política que va a ser a característica da toda a Idade Media e a Idade Moderna hasta que chegan os Estados-nación. Nin máis nin menos. Isto pasou a comezos do século V. Reino. Porque o reino, como sabes, os reinos, dicíache antes que son como séquitos que siguen un líder. Que tendo en conta que son grupos minoritarios. Que prefiguran un pouco que vai a ser posteriormente feudalismo, sobre a fidelidade, son grupos armados. Entón, nese senso de reino, nese sentido, como reino independente. Pero Estado implica outras cousas. Sobre todo o que implica é que é un concepto que é posterior. Entón, podemos falar de reino independente, podemos falar dunha autonomía política respecto ao poder central do poder romano, podemos falar de que é algo non só original, sino que é a primeira vez que acontece, porque logo van a ser os godos, pero os francos, os longobardos, é dicir, todas as formacións políticas que van a definir a Idade Media son os reinos. Logo, obviamente, a medida que avanza o tempo, o reino vai tendo unha consistencia territorial. Porque neste intre, como tamén xa falábamos, decías tú, estos dous núcleos, Lugo, Braga, é dicir, há un territorio, pero que é un territorio todavía inconexo. A medida que vamos avanzando o tempo, en a historia de Galicia isto vese, a medida tamén que se vai avanzando o tempo, vaise consolidando o que é un territorio que o que hoxe é Galicia. É dicir, é un territorio que se vai conformando polo tempo. A asociación dun pobo, dun reino, a un territorio amplo, vaise conformando lentamente. Pero sí que dende ese momento con Requiario o que se constituía unha forma política autónoma. Requiario, cando acuña a moneda, está dicindo estou aquí, eu sou autónomo respecto ao poder de Roma e respecto aos outros poderes que se están conformando na Península Ibérica, non? Son os primeiros en facer isto. Entón, o de Estado simplemente é porque é un concepto contemporáneo. Porque cando falamos de Estado temos que entender outras cousas que están dentro do Estado. Entón, se falamos cun xogo dese momento e lle falamos de Estado, non nos entendería. Tenderíamos que fallarlle de outra forma. En ese senso, porque incluso nos textos, nas fontes, pues non o atopamos. Pero de todo outro que che comentei, do punto de vista político, é un acto non só simbólico, é un acto dunha trascendencia, e por eso, moitas veces, como falábamos ao principio, isto non é que se ocultara, é que marxinouse, agochouse de alguna forma, porque cando vas a manuals, incluso manuals en Francia, falan do reino godo da Aquitania como o primeiro reino europeo. E o primeiro que se constitúe foi o reino suevo. É dicir, é unha marginalización que non só é desde o punto de vista español, é un pouco minimizar a relevancia deste feito, que é un feito político de gran dimensión. Pois, Jorge, que foi un prazer a conversa. Bueno, creo que nos serve ademais para coñecer esas orixes, non? Do reino antigo de Galicia, que había aquí na Galaequia, non? Nese século V e a partir de aí, non? Pois, moitísimas grazas por estar connosco aquí en Baleando con Reis e Raíñas. Gracias a vos. Boa tarde. Si comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Hoxe, nas nosas crónicas do antigo reino de Galicia, imos viaxar na época dos reinos suevos, porque neles atopamos un burato de case 80 anos nos que temos ausencia de información tras a morte do bispo galego Idacio, bispo de Chaves. Pero cando a recuperamos, a mediados do século VI, pois descubrimos un reino estruturado, cunha dimensión territorial ben delimitada e cunha certa forza, con personaxes de gran valía. Non sabemos que é o que aconteceu para chegar a este punto, pero sí que se mantiñan as loitas de faccións internas e dentro dese período de anarquía, como algúns historiadores describen cando falan do reino suevo,
pois hai un reinado que chama a atención sobre todos. Unha época dourada, a do rei Teodomiro. E quen viña sendo Teodomiro? Pois Teodomiro era un rei de orixe sueva, sí, pero ante todo un rei nacido en Galicia. E sen dúbida, pois falaba unha lingua romance que pouco a pouco se estaba a converter no que logo sería o galego. Mostrouse como un monarca pois que tiña unha enorme forza, que era pois moi intelixente desde o punto de vista político, pois bueno, pois por esa, por exemplo, alianza que formou coa Igrexa Católica e con San Martiño de Dume, a quen lle confiou, pois por exemplo, a educación do seu fillo, non? Poderíamos dicir que tiña un sentido de Estado, non? Tendo en conta que Estado non é o que hoxe temos na cabeza como Estado, non? Pero que tiña unha estrategia política claramente marcada e cun concepto de territorialidade pois moito máis forte que monarcas precedentes, pois como pode ser Requila ou Requiario, non? Que estiveran como reis suevos no século V, non? Un século despois, pois hai unha certa estabilidade, unha cohesión, e bueno, esa cohesión logo viñeron a destrozar os visigodos, pero bueno, iso xa é máis adiante, non? O seu reinado pois marcou un fito de estabilidade e esplendor do galiciense regnum, non? Do que pois nos quedan testemunhos nas fontes históricas galaicas, hispánicas e tamén francas, non? Mais se o seu reinado é coñecido por algún documento en particular, este sería sen dúbida pola Divisio Teodemiri, tamén coñecida como a Parroquiale Suevorum. Este texto pois é unha das maiores achegas documentais á organización interna dun reino xermánico en todo o occidente europeo, porque nel numéranse, bueno, pois todas e cada unha das 14 dióceses que compoñían o reino de Galaiquia no ano pois 569. Realiza unha serie de reformas administrativas e de concilios que serán un momento pois de esplendor, non? Do reino suevo da Galaequia, facendo ademais de Lugo pois unha cidade metropolitana naquel momento, non? Foi rei entre o 559 e o 570 e despois del reinou Miro, identificado como o seu fillo polos historiadores, non? Xa non durou moito o reino suevo, xa que no 585 Lovisildo pois finiquita cos suevos. Gústame os amantes anciáns británicos que camiñan da man o voo dos avións no atardecer e o sol do verán que está por chegar, vacío de luz, enche de sombras que ninguén ve estas ruas do sur. A xente cea nas súas casas. Que camiñan da man o voo dos avións no atardecer e o sol do verán que está por chegar, vacío de luz, enche de sombras que ninguén ve estas ruas do sur. A xente cea nas súas casas. Pois así rematamos o noso primeiro capítulo de Bailando con Reis e Raíñas. Hoxe danzamos con moitos reis, todos eles das orixes do reino antigo de Galicia. Se queredes máis, xa sabedes, seguide atentos á nosa sintonía.